A catástrofe do Prestiz e o seu suicio, onde non se xulgaba ningun dos responsables, son unha paradigma que explica a insensatez e loucura da globalización capitalista. Insensatez e loucura que leva a condear con 2 anos de cárcel un tartazo neste país, pero que deixa sin condena os responsables dun crime medioambiental como Prestiz. Unha catástrofe provocada por 2 cuestións. Unha primeira, un barco dunha empresa liberiana con bandeira de Bahamas, con capitán grego, tripulación internacional explotada pola empresa e construído en Xapón, e un goberno incompetente, irracional e criminal do Partido Popular. Ningún destes 2 responsables se sentaba no banquillo, nin a empresa, nin o incompetente goberno. Pero unha vez máis trataron de culpabilizar ao que non ten culpa. Culpabilizaron no seu momento o capitán do barco, igual que no tema de Androis, queren culpabilizar o que conducía o tren. Unha catástrofe efectivo que ser combatida pola sociedade civil ante a incomparecencia do goberno. Ese goberno que prefería estar en cacerías, igual que o que dirixía en aquel momento prefería firmar sentencias de morte no seu día, sin estar ao fronte da situación. Ese goberno que por inacción consentiu que tuviera que ser a sociedade civil quen saíra a bocana das rías a combatir o fuel do Prestiz. Ese mismo goberno que non se de perseguir e dicirlle que tiñan que dimitir os responsables políticos os premiou, por exemplo, coa presidencia do conxunto do Estado. Hoxe nos preside o señor dos Irillos, esa mesma persoa que dixo no seu día que o fuel nunca chegaría a rías. Esa mesma persoa que non foi capaz de poñer os medios suficientes para que os nosos mariñeiros non tuveran que combatir coas súas mans unha catástrofe que se podría ter evitado de ter un goberno con un mínimo de responsabilidade. Pero ese presidente goberna hoxe este país como gobernou no seu momento esa catástrofe, sin rumbo e obrigando a sociedade civil a ser a que solucione os problemas da xente a que él e o seu goberno condena a miseria e a fama, sin que haxa ninguna resposta institucional. Pero lonxe desa situación, a día de hoxe, o máis lamentable non só é que Galicia teña as mesmas circunstancias que naquel momento e estea exposta a outra catástrofe como aquela, sino que, ademais, aqueles que poidan estar pensando en utilizar as nosas costas como un vertedoiro saben que hoxe, se mañá provoca unha catástrofe similar, non van a ter culpa ninguna. Ese é o problema, que esta sentencia demostra que aquí contaminar o conxunto da costa non ten ningún tipo de responsabilidade. Eso sí, si roubas porque tes fame, acabas na cadea. E eso é o que nos queremos combatir. Cal é a situación de hoxe de Galicia? Ningún barco anticontaminación, ninguna persecución dos que contaminan as nosas costas e ninguna responsabilidade. Para gracias, señor Fajardo. Gracias, señor Fajardo. Respóstalle a conselleira do Medio Rural.